Este ano adicamos o Día das Letras Galegas a Uxío Bogueira. No bicarelo do bico do brelo canta un pasariño do mesmiño bicarelo do bico do vrelo. Uxío Rabanera naceu aquí no Cerro do Caurel. Seus pais eran lavadores. Terras altas e claras da Lucenza, onde se ollan cerca as serras lonxanas, voan as aigas cas ás abertas, levando a sombra polas penas brancas e as ervas douradas e sanguiñentas. Eu son esto que vexo e que me vei, Cebreiro, Faro, Iribio, Cervantes, Ancares Capeloso, Montouto Rebolo, cumes mouros do Courel, serras longas de Oencia e Val de Orras. O cor, preso no silencio antergo dos tesos, solo sinte a presencia do sol, inmensidade da terra e o ceo. Primeiro estudiou en Lugo e logo en Madrid. Corre, meu burriño, non galopes voa, a ver se gañas ao vento que zoa. Os anos 50 coñece Manuel María. Empeza a escribir en galego. O que máis le gustaba escribir era da súa terra. Nacen as vacas. Nana Vareda. Trae a pequena que vai con elas. Era moi amigo de María Mariño. Medo de voar, medo da auga clara, aunque fora cuns bos remos, aunque fora na mar calma, non bugaba, non bugaba. Era moi amigo de outro poeta chamado Rafael Alberti. El mar, la mar, ¿por qué me trajiste para la ciudad? Sois la marejada tira de mi corazón. Fixo tres obras para nenos: Gorgorín e Canción, O cubil do Xabarín, Hilda, o corzo, o lobo e o xabarín. Viviu moito tempo en Santiago, onde morreu. Soñar, soñar todas as cousas para ter unha a unha terra cativa e tanta, todo sucedéndose entre a parva e a merenda e abertas as noites, cear todos xuntos e irse por parellas. Agardar os que volvan, agardar outra hora, agardar, agardar sin ningunha certeza e con seguranza. Agardar outro século, secula seculorum, repetindo os puntos da muñeira hasta fundirnos. Cuco cala e canta. Cucú, cucú. Nos casiñeiros do val. Cucú, cucú. Pasa o tempo e non di nada. Cucú, cucú. E volta o cuco a cucar. Cucú.